Vale, fala un poquinho do encontro, un encontro no que se estuvo dominando a gran maioría do partido, pero no último tramo do encontro complicouse bastante. Sí, ese é o resumen. O Silva fixe un bloque moi baixo, é difícil atacar sempre contra 10 xogadores detrás de balón. Bueno, controlamos ben as súas contras, eu creo que en ese aspecto sí que estivemos ben, que o habíamos falado, que de estar finos nas vigilancias, a verdade é que apenas nos inquietaron. É certo que no balón parado estivemos ben, porque sin facer absolutamente nada, pois tiveron 3-4 corners na primeira metade e os supimos defender moi ben, e ademais marcamos. Bueno, faltounos un pouco de velocidade, un pouco de desborde, un pouco de profundidade ofensiva, un pouco de facer máis ocasións de gol, pero é difícil contra un equipo que se mete aí atrás. Bueno, creo que podemos evidentemente xogar mellor, sobre todo generar máis ocasións de gol, pero é certo que no plano defensivo estivemos bastante ben hasta eses últimos 5 ou 10 minutos. É o que falabas ti, as xogadas de estrategia é algo moi importante que se mostrou sobre todo neste encontro, que gracias a esas xogadas que se practican durante toda a semana hoxe puderon levarse os 3 puntos. Quedome sobre todo co segundo gol, unha xogada que non esperaban eles tampouco, porque ao final estudiase moito todas as xogadas de todos os equipos. Como surxe esa xogada? Bueno, nada, nos damos moitísima importancia ao balón parado, que tena no fútbol, decanta partidos. Bueno, é unha xogada que levamos moitísimos anos facendo, dependendo de como nos defendan podemos facela ou non, o que simplemente buscamos é onde hai as superioridades e atacar. Estou contento porque ademais esa xogada non era para Edu, eu quería facela con Edu, pero leva moi poucas semanas aquí e non sabíamos se iba a sabelo perfectamente esa situación, pero o falamos, por eso foi o do abrazo, que o falamos antes do partido e lle dixen, bueno, ahora que te poño aí metea. Bueno, pois meteu-me. Xa falando un pouco, venos unha semana vital para nós na Liga, no que sabremos en que posicións vas a luchar, dúas visitas moi importantes. A primeira o mércores contra o Céltiga, un encontro aplazado polo tema do mal tempo. Como ves ese encontro? Porque aparte cancelouse ao principio de todo, como empezar prácticamente o encontro de cero. Sí, o primeiro que non entendo que se xogue mércores cando na Illa da Arousa e na Estrada o martes é festivo. Bueno, temos que hai xogadores que teñen que pedir o día, pero adaptámonos ao que mandou a Federación, pois xa está, non hai problema ningún. Evidentemente un partido moi complicado, vamos a casa do Céltiga, despois temos que ir a Gran Peña, despois temos que ir a Londres. Son moitas xornadas seguidas fora, pero tamén é certo que o final de Liga vamos a ter aquí na casa. Sí, eu tamén estou de acordo que vai marcar un pouco o futuro da situación do clube, de se podemos estar de verdad para optar aos 5 primeiros postos ou non. Entonces temos que estar ben, temos que facer puntos, son duelos directos, moi importante. Hai que estar contentos estes días ca vitoria, ou luns empezar a traballar moitísimo para poder sacar os puntos da illa. O que falas ti, visitas de duelos directos, e sobre todo neste tramo tan importante da Liga, que temos tantas visitas, a importancia da nosa afición. Sabemos que hai que desplazarse, dependendo do tempo e de como sexa o día, pero máis que nunca necesitamos. Sí, é certo. Temos que estar unidos, sempre falamos que hai que aproveitar estes momentos. Os últimos minutos foron un pouco de desesperación dos xogadores, porque os xogadores queren máis, teñen ambición e queren, ese medo a perder, ese medo a querer, porque queren estar máis arriba, queren volver a vivir o que pasou o ano pasado. Necesitamos estar todos xuntos, necesitamos que eles nos apoyen en momentos duros, necesitamos nós tamén xogar ben e darlles de comer, como dicimos sempre, animaros a que veñan xuntos. Eu creo que temos unha tempada por diante, quedan agora 3 meses, que se traballamos ben, pois podemos volver a ter algo bonito como foi o ano pasado, que é histórico. Estradense, a realidade é que meteuse en play-off nunha liga só unha vez, en 100 anos. Pode ser esta segunda vez. A outra vez, bueno, foron 3 en 100 anos, pois o temos aí. Hai que estar xuntos e hai que disfrutar destes momentos, porque dentro de 10 anos igual non podemos disfrutar. Eu tamén como aficionado, que eu quero moito este club, xa todo o mundo sabe, que estou deseando de facer as cousas ben, de traballar, a maneira. Traballar moito, os xogadores están a facer,
por eso estaba repetindo estes días atrás que me fastidiaba por eles, porque están traballando moitísimo, están cuidando como nunca, están a facer moitas cousas ben, pero necesitamos esas 3-4 vitorias que nos enganchen, que nos den poso e que nos den esa confianza. Moitas gracias.